Día 9 facendo un yogur saudable de distintos sabores. Eu penso que vai ser un yogur disruptivo, cando menos. Ata agora xa probara todos, pero este nunca o fixen, así que vai ser reacción en directo. Aceite esencial, neste caso de laranxa. O aceite esencial ten que ser comestible, comprobado ben, porque hai algúns que son aromáticos para poñer aroma nas casas con difusores. Unha gotiña de nada, suficiente. Bueno, foronseme dúas. A ver que pasa aquí. Ule que arrecende. Ten bastante aroma. Vamos a probar o sabor. É como un sabor un poquinho amargo, porque laranxa con este toque amargo. Non é para nada fuerte nin intenso, pero sí que lle dá un toque. Poderíamos xogar simplemente coa cantidade, pero é unha nova alternativa.